flores arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Chegan as formigas encarnadas. E non poderás bolir un chisquiño máis, Shelby. Están esperando por nós. É que estou case sen folgos. Como hoxe aínda non almorcei nada. Oi, que folla máis rica, mira. Ai, ai. Sacádemos do medio! Sacádemos do medio! Facede sitio para as bolas. Amado. Que facedes no camiño? Apartade! Esperade, non ves que Shelby necesita repoñer forzas? Kurt di sempre que as boliñas teñen prioridade para circularen pola pradería. A ver, deixademe saborear a folliña tranquilo, por favor, que tampouco vou tardar tanto. Unha, dúas! Por un rato a patrullar, 3, 4, veña frío, luz ao sol, 5, 6. manteremos o control. Descansen. Que pasou aquí? Veña, fora do medio, fora do medio. O camiño está bloqueado porque este gasterópodo parou para saborear a comida. Veña, Shelby, aparta do medio. Paciencia, para apartar do medio do camiño faime falta enerxía, e para ter enerxía teño que comer a folla primeiro. Oiu, coronel. Barney e máis eu podemos levantar a boliña e pasarlla polo aire por riba de Shelby a Barney para que ela colla nesta beira. Imposible, Arnie. Non podo axudarche a levantar a bola e máis esperar na outra beira para collela. Aí tá razón. É certo. Claro, non será mellor que esperes ti da outra beira. Silencio. Soldados, cando lle lo ordene, levanten entre todos esa bola e carrexena ata esta beira. Diso nada. A estas boliñas non lles toca a ninguén. Non vos preocupedes, farémolo con cuidado. Procedan. Moi ben, tropa, moitas grazas. De nada, coronel. Ai, collo a boliña. Veña, xa estamos todos. Dou comezo á Asamblea Primaveral dos Insectos da Pradería. Grazas, grazas. Hai varios puntos do día na convocatoria desta APIP. Ide parando xa cos aplausos, veña. Primeiro quería vos comentar que hai uns días fun vítima dun agravio. A bola! Ai! Meses e meses de traballo perdidos e a culpa foi toda del! Recoñezo que cometemos un erro. As formigas métense sempre a cheirar nos furados que fago na terra. Xa, estades cantando seguido a mesma canción. Iso é certo. De día e de noite. Tédesnos moi cheos. Por favor, compre seguir o regulamento. Deberíamos someter a votación a continuidade no cargo do incompetente do coronel Paul. Como? Acobade, por favor, eu discrepo. Paul e os soldados traballan moito, ás veces son algo trapalleiros, pero cantas cousas boas fixeron por nosos... Graciñas, Maia, vale. Para retirarlle a competencia ao exército, levantad a man ou calquera outra extremidade. Perfecto, gana o sí por maioría. Coronel Paul, agradecemos a súa entrega, pero queda destituído do cargo. E agora a quen imos poñer a defender a pradería? Non vos preocupedes que o teño todo pensado e botei man dun profesional. Son o General Bob. De hoxe en adiante, grazas a min, as vosas vidas darán un xiro de 180 graus. Non lle hai que facer.
Abandonaremos a pradería e adentrarémonos no monte. Adeus, Maia. Adeus, coronel. A miña orde avanzamos, en ringleira, marchando. Noite días sen parar, 1, 2, polo monte a patrullar. 3, 4. 1 a 7. Protexemos os demais. 4, 6. Un adulto, un petís. 5, 3. Non tardamos máis que un tris. 8, 2. Gache, sempre fácil. Déixame comer tranquilo. Xa estamos nela. Oh, Maia, menos mal. Estou disto ata as antenas. Pois daquela chama a Bob, que sei que é moi eficiente. Aí falaches. Oh, Xeneral, a ver se me pode amañar aquí. Larry Joe, Bernie, Johnny Joe e os demais. Resolvan este imprevisto de contado. Bernie, dirixa a operación. A orde de vostede, general. Ui. Fixemos ben en destituir a Paul, non hai dúbida. Maia! Hola! Imos buscar pole para a colmea. Queres vir? Vou! A ver, nenos, poñedevos por parellas e escolled as flores que queirades. Queres vir comigo? Que foi? Pasou algo? Que pensades, que os sinais están de adorno? Sinais? Eu non vexo ningún sinal. En beneficio da seguridade nesta zona restrinxiuse a velocidade. Iades moi rápido. Se para a próxima vez superades o límite, multo vos con 7 grans de pole. Andrómenas, eu vou como a min me peta. Era o que faltaba. Tranquilo, que sea polo ben dos demais baixo a velocidade á metade. Así parecelle ben. Mais amado. Ainda máis amado. Moi ben, esa velocidade non está mal. Pero isto non ten xeito, non son capaz de voar indo tan a modo. A min non me veñas con queixas, neniña. As normas están para cumprilas. Oi, circula polo lado dereito do camiño. Ui, perdón, non o sabía. Ai. Que pasou? Agora que fixen mal. Sei que non sabes que andar por aí carrexando pole é moi perigoso. E se che cae un gran deses? Por iso implantamos unha norma, un máximo de 3 grans por abella. 3. Que ata que tes que aboar a multa? 3 grans de pole. Pero iso non ten xeito nin dereito. O que? Como non me respecten as leis, confisco o permiso de carrexadora, abelliña. Sí, era boa. A quen se lle conte? Acabanme de poñer unha sanción por exceso de velocidade. Prohibironme voar. A vos parecevos normal. Unha formiga encarnada díxome que non podía seguir voando porque teño unha ala antirregulamentaria. As formigas encarnadas prohibironlles voar a Zip Zap e Zoe porque sei que non teñen a idade permitida. E a Edgar e a Hannah multáronos por se pousaren nunha flor non sinalizada. O que? E a vostede, señorita Cassandra? A min? Sei que lle refunguei a unha das formigas. Pois se vos parece damos volta para a colmea. Mala chispa me coma. Veña, saíde do camiño. Non podemos, non nos deixan voar. Nenos, botádevos para a beira, veña. Non, non, non. Están cheos de sabelo. Non se pode parar no medio do camiño. É daquela que facemos coas bolas. As abellas deben retroceder. Sinto moito, pero as bolas teñen prioridade. Pero a colmea queda no outro sentido. Non digo que non, pero as normas hainas que cumprir. Rapaces, tedes que mirar para diante. Estamos vos, e agora que facemos? Pois, moi fácil. Collemos as bolas e pasámolas por riba das abellas, da miñoca e do caracol. Que? Diso nada. A última vez que me acolleron escachizaron. Iso, estas bolas non llas deixamos
Estou me enchendo un pouco desas boliñas. Ata aquí chegamos como membro da APIP. Contrateino eu e despido eu. Sintocho ben, Kurt, pero segundo as normas non me podedes despedir. E as normas están para cumprilas. Xa. Tanto me ten que penses. Ocorreuseme unha idea perfecta para que marchen. Vou indo para a colmea. O que contedes, Que hai, coronel? E logo que andan a facer? Pois imos de excursión para pasar o tempo. A idea mala non foi. Pero xa imos algo fartos. Estupendo, teñen que axudarnos. O general Bob e as súas formigas perderon o xuízo. A ver, a ti que che pasa? Non podes ir máis rápido. Así é moi perigoso. E voute ter que sancionar por deixar esta baba no camiño. Estás mal da chencha ou que? Non se pode parar no medio e medio do camiño. É moi perigoso. Sí, certo. Oi, badanas, pareceráche bonito. Que faz dormindo pola tarde? É malo pra saúde, amigo. Ti non sabes que está prohibido entrar na casa da xente como se tal cousa? Tes razón. A ver, ti, vexo que está sendo moi rápido. Vouche ter que confiscar o permiso de voo. A ver, que fai aquí metido dentro dunha papoula? Recórdolle que as formigas encarnadas teñen prohibido pousarse nas flores desa color. É certo. Pódenme confundir cos pétalos. É moi perigoso. Sabe cal é a sanción que se lle aplica? Sei, aqueles servidores da lei que incumpriren as normas serán desterrados da praderia. Sinto yo ben, general, pero as normas están para cumprilas. Que, Kurt, non te alegras de que estea de volta o coronel Paul? Claro que sí, Maia. Ainda ben que as cousas volven estar como estaban antes. Ai, boliña, perdón por che facer todo o que che fixemos. Dá xenio verte así tan enteiriña. Oh!